Si cortaras ese pelo. Teu pai tamén tiña o pelo como a ti. Parecía un can. Cocho. Nin lava o pelo. Así quen te vai querer? Tens que casar. Vaiche sendo a hora de buscar unha muller. Calquera. Ben che vale unha calquera. Quedar só é das peores cousas que che pode pasar. Eu non vou durar moito.